Un accidente na celebración do Grand Prix de Carrilanas que tivo lugar na tarde de ontem en Ribeira mandou a unha muller ao Hospital do Barbanza por urxencias. A baixada da mamoa foi escenario deste aparatoso incidente. A carrilana pertencente a Peñas, Pinañas, Bandecañas saíuse da estrada cando intentaba dar a curva e isto provocou o atropelo de varias persoas que estaban no público. Unha delas, unha muller que tivo que ser atendida polo Servizo de Urxencias e desplazada ao Hospital do Barbanza con varias lesións. A choiva pudo ser o móvil do accidente xa que a estrada estaba mollada durante a proba.